O alcalde de Porto do Son compartiu os detalles dun proxecto para mellorar a fachada marítima de Portosín. O Concello avanzou as primeiras ideas para renovar a zona, todo incluído nun plan cunha inversión que ronda os 10 e os 12 millóns de euros. A mellora da fachada marítima de Portosín será unha das grandes apostas do Concello para os próximos anos. Así o confirmou o alcalde, que avanza importantes cambios na zona co obxectivo de crear unha proposta que recolla as necesidades e potencial da fachada marítima. O que quedamos agora é que desde o Concello de Porto do Son fagamos unha primeira idea do que queremos facer na fachada marítima de Portosín, e o que comentamos un pouco o exemplo do que fixemos na fachada marítima de Porto do Son, aproveitar todo o bonito que xa ten tanto desde o náutico hasta a entrada portuaria o que é Portosín, e un pouco ordenalo. O alcalde tamén informara que se presentaría un borrador a Portos de Galicia para dar o pulo definitivo ao proxecto. Vamos a facer un pequeno borrador, a ver se alá en setembro, outubro somos capaces de presentarlo a Portos de Galicia para que eles xa empecen ca licitación do novo proxecto da fachada marítima de Portosín. Entre os proxectos inmediatos está a mellora dos pantaláns e a creación de novos abrigos, co obxectivo de seguir potenciando o sector náutico da vila. O alcalde tamén destacou que este proxecto será un paso importante para conectar toda a zona da fachada marítima de Coira, dende o novo colexio de Portosín até os paseos marítimos. Así mesmo, incluirá un cambio radical nas infraestructuras, convertendo antigos viales en modernos paseos marítimos, con espazos verdes e accesibles para todos. Ora sabedes que se vai facer xa unha inversión en Portosín que é a dársena de abrigo e novos pantaláns, e despois agora queremos continuar co que dende o náutico hasta a entrada portuaria, porque despois queremos enlazar co proxecto que temos de toda a fachada marítima de Coira. Sabedes que vamos a retirar o colegio, vale? Vamos a facer un colegio novo en Portosín, e entón sería toda a fachada marítima de Portosín enlazada xa ca todo o paseo de Coira, e bueno, este é un proxecto que ainda non temos cuantificado, pero que máis ou menos así unha idea que temos, entre a fachada marítima e todo o que é Coira, a retirada do colegio, o colegio novo, un pouco poñer todo Coira, darlle un cambio, que non sea un vial dunha carretera, sino que sea un paseo. Este ambicioso proxecto contará cunha inversión que podería superar os 10 millóns de euros, transformando por completo a fachada marítima e a conectividade da vila.